Nos non imos tragar con rodas de muiño sobre os que son bons e sobre os que son malos nesta guerra. Como tampouco imos permitir que sirva de pretexto para facer apoloxía do militarismo, do belicismo e da OTAN, o que se fagan envíos de armas, e denunciamos que se queira aproveitar toda esta guerra para recortar dereitos ou para xustificar políticas económicas que manteñen os altos prezos da electricidade, dos combustibles ou de bens básicos de consumo. Toda esta situación ten lugar, ademais, nun contexto onde estamos nos primeiros meses de aplicación dunha reforma laboral, dunha reforma das pensións e de outras reformas que se están a producir e que impactan e que afectan a clase da traballadora e que teñen lugar, como dicíamos, nun momento onde a carestía de vida chega a cifras históricas. E neste contexto, nos témolo claro, chamamos a confrontar na negociación colectiva, porque é a vía na que nos podemos actuar de frente para impedir que nos roben o dereito a negociar os nosos convenios en Galiza, para que podamos decidir nos de forma directa, de forma democrática, sobre as nosas condicións de traballo, sobre as nosas condicións laborais, e non o fagan desde Madrid as cúpulas sindicais de UGT e comisións. Precisamente, a negociación do 5º Acordo Estatal de Negociación Colectiva que está a comezar estes días é para nós, debe ser para nós, e ademais santificado no Congreso dos Diputados polo Presidente do Goberno dentro do paquete de medidas para facer frente á guerra, tremenda desfachatez, para impedir que se nos volva a impoñer topes salariais que apioren os nosos salarios e que a patronal teña a segunda volta da reforma laboral e siga gañando dereitos a nosa costa. Por todo isto, nos chamamos a que o 8 e o 10 de marzo sexa nas datas nas que son, con ese carácter reivindicativo que nos sempre o comemoramos, sexa 50 anos despois unha data na que comemoremos con gran movilización, tendo en conta as moitas razóns para que así sexa e para que sigamos tendo as reivindicacións que na semente do 72 tiveron lugar.